A vendima na denominación de orixe Rías Baixas está preto de chegar ao seu final. Segundo preveu o órgano de certificación e control da DO, a colleita deste ano é inferior á do 2018. En total recolléronse 32 millóns de kilos de uva, un 16,9% menos que no ano anterior. Bueno, a vendima este ano foi unha vendima un poquinho máis corta que a pasada campaña, unha vendima de unha calidad moi boa, entendo, polas características da materia prima ao final. E, bueno, asústase un pouquiño as previsións que nos tiñamos. Se contaba, se prevía unha baixada bastante acusada con respecto á campaña anterior, e nos datos que nos movíamos a nivel interno de previsión de colleita, pois, bueno, ao final, pois, nos acercamos bastante á previsión que estábamos tendo. O Consello Regulador sinala que a vendima este ano desenvolveuse con tranquilidade e a un bo ritmo, o que deu lugar a unha uva sá e con boas graduacións. A falta de choivas en agosto e principios de setembro propiciou que os acios pesen menos. E sí que vai a ser moito máis condicionado ao estado xeral da parcela cando se vendimiou. Sí que houve parcelas que acusaron moito máis esa deshidratación dos últimos días, por aqueles días de calor e de norte, de ventos do norte, que provocaron esa merma no peso da uva, esa merma de agua, de contido en agua, co cal, pois, eso se vai a trasladar tamén ao rendemento na adega, non? O propio Consello tamén apuntou que os viñedos atopábanse en bo estado sanitario e vexetal. Agora mostra un aspecto máis delicado. Haberá que agardar a que as viñas agosten ben para comezar a poda. Agora queda esperar a que agoste ben a viña, esperemos que teña un bo agostamento, que teña unha boa fase de acumulación de reservas, que é no que está agora mesmo, hasta a caída de follas, e a partir de aí, bueno, pois nas viñas máis temperadas a arrancar a poda. A maior parte das adegas xa botaron o peche a esta vendima 2019. Agora só quedan pendentes de recoller as variedades especiais como as tintas, que representan menos do 1% da colleita.